O artículo de migración galega ten sus objetivos claros e definidos. Podríamos destacar deles que é fundamental. Atende a preservación da memoria histórica da emigración galega. Galicia ten unha especificidade distintiva, rotunda e ineludible que obedece a conducta que tiveron os fluxos migratorios de determinadas décadas da historia contemporánea. Outro dos objetivos tamén importantísimo, é converterse nun centro de documentación e investigación referencial para o estudo dos movimentos migratorios. O sea, de maneira que, bueno, se poña a disposición dos investigadores, expertos e persoas particulares, ainda que non se sean investigadores, concretamente dito, pois toda a información e atender as súas necesidades informativas. As labores principais do Arquivo de Migración Galega son as labores de recuperación documental, o sea, recuperación do patrimonio documental e cultural da colectividade galega residente no exterior, ose por ose. Como facemos isto? Bueno, as identidades galegas nos países de destino pois ábrenos moi amablemente as súas portas, brindanos o seu patrimonio documental e preséntanos a súa trayectoria de vida societaria en forma de estatutos, memorias, actas de xuntas directivas, fotografías, etc. Para lograr isto, temos o respaldo fundamental, que é o respaldo da Secretaría Xeral de Migración. Como materializamos isto? Pois a través da asignatura de convenios que a Secretaría Xeral de Migración que se veñan asinando consecutivamente dende fai varios anos e que nos sirven para levar a cabo os proxectos. Os países que podemos mencionar, Cuba, Argentina, Uruguai, Venezuela. Este ano, concretamente, o noso foco de interés é Brasil. Estamos a recuperar xa os fondos documentais que teñen para alimentar o noso arquivo. A parte da recuperación digital dos fondos in situ, ali nas sociedades galegas, temos outras maneiras de recuperar a información. Por exemplo, a través de convenios de colaboración con distintos concellos de Galicia, centros educativos, etc. Realizamos actividades de colaboración en ese intercambio sempre recollemos algún tipo de material, digitalizamos, o sea, nos permiten digitalizar para alimentar así o noso arquivo, un fondo documental. Pois o objetivo, finalidade máxima do Arquivo de Migración sería a creación dun museo, o Museo das Migracións. Deste xeito, lograríamos entroncar o que foi o pasado da migración galega, o presente e incluso o futuro. Estamos falando agora de novas migracións, etc. Sería construir un pouco unha ponte entre a memoria a longo prazo da migración galega e a memoria a curto prazo. Chegaríamos a un público máis amplo, ¿no? Os nosos usuarios non serían solamente investigadores particulares que teñan algún tipo de inquietude concretamente sobre o fenómeno migratorio, sino que poderíamos chegar a grupos escolares, desde nenos pequenos, persoas maiores, turistas, procedentes de calquer lugar do mundo. Esa sería, bueno, pues, a máxima meta para autorrealizarnos como arqueólogos.